Pues bien, vamos a empezar entonces con el tema de o polimorfismo. Vale. Este tema es una de las partes importantes de la programación orientada a objetos. Vamos a ver estas cuestiones. Digo, repito, es una de las partes importantes de la programación orientada a objetos. Hay otros, este tema está relacionado con otros que tendes visto o que hemos visto hasta ahora, como son a herencia, clases abstractas, interfaces, clases concretas. Está relacionado moito con este tema. Entonces, ao principio da clase, vou ir facendo un repaso de isto e precisando algúns conceptos que son moi relevantes de cara ao polimorfismo. E despois entraremos a ver que é o polimorfismo, que en sí mismo é un concepto que en Java se desenvolve dunha forma, vale? Pero o importante quizás é o concepto e saber como en Java se desenvolve. Ben, relacionado co polimorfismo, veremos o que é o matching dos métodos, o binding dos métodos, que é cada unha desas cousas, que son as partes claves de como se desenvolve o polimorfismo en Java, e despois, como a última parte deste tema, un pouco relacionado, non é directamente polimorfismo, pero está relacionado as cuestións de casting e de bossing, que son conceptos de conversión de objetos dunha clase a objetos doutra ou de tipos primitivos a objetos de clases wrapper, as clases integer, character, etc. Vale. Vamos a empezar entón, bueno, por último temos aí o tema dos genéricos, que vimos un pouco cando falamos do Java Collection Framework, das clases do Java Collection Framework, por exemplo, que teñamos un array list e indicábamos que era de strings ou de persoas. Eso é, son os genéricos, e o que facemos aí é parametrizar esas clases para que traballen con objetos dun tipo determinado. Bueno, está tamén relacionado con isto do polimorfismo, vale? Ben, a programación orientada a objetos ten tres pilares fundamentales, falase de tres pilares. Por un lado, falamos da encapsulación, vale? A encapsulación caracterízase porque vamos a ter variables que podemos declarar como privadas ou protexidas a nivel de paquete, ¿no? Ou públicas. Desa forma, conseguimos que esas variables ou eses métodos só poden ser accedidas desde certas clases e non desde outra, ¿no? Con isto que conseguimos ao final, o que se busca é tratar de simplificar o código, de forma que saibamos que certas variables ou que certos métodos só poidan ser modificados desde certas clases, vale? Outra das pilares da programación orientada a objetos é o tema da herencia. Vale, a herencia fai referencia a que te podemos ter unhas clases de máis alto nivel, máis abstractas, das que heredan ou especializan outras clases máis concretas, e nese proceso de herencia, pois van a ter a súa disposición as mesmas variables e os mesmos métodos. Vale? E o último, o terceiro pilar da programación orientada a objetos é o polimorfismo. Ben, víxedes os dous primeiros, víxedelos en código, e estou vos falando un pouco do concepto en sí mismo, non? Encapsulación, poder ter encerrado, herencia, poder especializar, copiamos ou quedámonos con partes comuns, detallamos outras partes. Isto é conceptual en Java,
faise dunha forma, non? Pero hai outras linguaxes de programación orientadas a obxetos, C++, por exemplo, que o fai de outra forma e sigue sendo orientado a obxetos. Vale? Quero distinguir entre o concepto e a implementación, non? E o concepto é ese. O concepto do polimorfismo é que dous obxetos poden ter o mismo método, pero ese método que se chama igual, que ten os mismos parámetros, fan cousas distintas en cada un dos métodos. Vale? Este é conceptualmente a idea do polimorfismo. Ter os mismos métodos, pero dependendo do obxecto co que se traballe, fan o resultado de invocar ese método en distintos obxectos é distinto. Co que levades visto, xa hai un exemplo claro de polimorfismo, é o método toString. Vale? O método toString está na clase object. Na clase object, o método toString fai un imprime a clase de obxecto e o hash code do obxecto. Non? En cambio, no vos implementaxedes clases como persoa, donde sobre escribíades ese método e facía outra cousa, non? Ou podíades ter implementado outras clases sobreescribindo o método toString e faría outras cousas, vale? Pois a idea do polimorfismo non é máis que esa, que o mismo método que ten o mismo nome, os mismos parámetros de entrada, os mismos parámetros de saída, a hora de invocalo en distintos obxetos, fai distintas cousas, vale? Por iso vende poli, vende moitas, morfo, formas, non? Hai dous términos relacionados co do polimorfismo que son sobre a sobreescritura ou a sobrecarga de métodos. A sobreescritura refírese a que temos o mismo método, pero con distintos parámetros. Vale? E a sobrecarga, que é o que facemos realmente no método toString, é ter o mismo método, cos mismos parámetros, pero con unha implementación distinta. Vale? Son dúas formas distintas de volver a utilizar un método, e o que facemos no polimorfismo é sobrecarga, vale? Sobrecarga de métodos. O mismo método, cos mismos parámetros de entrada, cos mismos parámetros de saída, volvémoslo a redefinir. Redefinimos a implementación, que é o que fai. En vez de sacar unha mensaxe co nome da clase o hash code, pois sacamos unha mensaxe que a idade da persona, o nome da persoa, etcétera, ¿no? Dime. No, non tan clara como a sobrecarga. Vale, veremos, o mellor poderíamoslo relacionar, pero o que é directamente o polimorfismo está relacionado coa sobrecarga. Sí. Por exemplo, hai outro dos métodos que vimos en prácticas que é equals. Equals devolvenos un booleano, un tipo primitivo booleano, e pasábamoslle un obxecto da clase object. E penso que en persoa, na clase persoa, sobrecargamos este método. Sobrecargarlo sería ter esta mesma declaración do método. Sobreescribir era un exemplo do que facíamos.
que pasarle otro tipo de parámetro, ¿vale? En este caso estaríamos sobreescribiendo, no sobrecargando. E xa vimos en prácticas, en algúns casos, non sei se vos pasou, que isto tiña implicación, porque despois os métodos que hai na clase collections para ordenar ou para ver se existe dentro de un array list un elemento desa clase, con este método si funciona, pero con este no. Vale? Pero iremos vendo pouco a pouco, sí. É unha sobrecarga, sí. A veces, ao mellor, despistámonos cando falamos, non? Non estamos pensando no que exactamente, pero debemos ser máis cuidadosos e falar, sí, con propiedade. Para que funcionen esos métodos, para que sigan funcionando os métodos da clase collections, temos que facer sempre sobrecargas. Precisamente cando facemos sobreescrituras é cando non funcionan, porque precisamente vai a buscar o método ese, vale? O que teña exactamente eses mismos parámetros. Vale, e vamos a ver como todo isto está relacionado con polimorfismo e como funcionan os programas en Java, non? Ben, antes de chegar aí, vamos a ir paso a paso recordando todo o tema da herencia, non? Que xa o tendes visto, pero vamos a facer un repaso porque nos vai a servir para situarnos. Bueno, a herencia en Java, pois, o que nos indica é que podemos especificar clases que se especializan noutras clases, non? A modo de exemplo, pois, ocorre, pois, o mellor, plantexar unha xerarquía tal que esta, que teñamos un automóvil, vale, que pode ter unha clase por enriba, da que hered, da que especializa, que sexa vehículo, vale? E de automóvil poderíamos ter outras subclases, como poderíamos ter un deportivo, un vehículo todoterreno, non? Podríamos ter outros tipos de vehículos. Por exemplo, podríamos ter unha moto. Ou un camión. Vale. Cando falamos de xerarquías de clases, e clases que estenden a outras, identificábamos distintos tipos de clases, non? Bueno, aquí falamos na transparencia e falamos de superclases e subclases, unhas clases que estenden de outras. Vehículo sería superclase de todas estas outras clases, deportivo sería unha subclase de automóvil e tamén de vehículo, vale? Despois chegábamos a falar de clases abstractas e de interfaces. Vale, coñecedes estos conceptos, non? Ben, aquí, por exemplo, se vamos a analizar esta xerarquía, vehículo parece unha clase abstracta, non? Unha clase da que quizáis non teñamos, non podamos crear instancias, porque lle faltan detalles de que tipo de vehículo é, cales son as súas características, como se desplaza, etc. En cambio, un deportivo ou unha moto ou incluso un automóvil podríamos pensar que temos clases concretas, non? Bueno. Entón, en Java, pois, dous dos conceptos que xa manexamos son, por un lado, clase concreta, por outro, clase abstracta. A diferencia entre unha e outra é que na clase abstracta non vamos a ter implementación de todos os métodos. Vale? Entón, o que sabemos é que non podemos crear instancias desa clase. Pero iso
non é o mismo que decir que non se poida haber instancias desa clase. Vale? Temos... Uy, vamos a volver por aquí. Como tendes na transparencia, me parece, está aí claro. Das clases abstractas non podemos crear instancias, pero sí pode haber instancias. Por que pode haber instancias? Porque da clase vehículo, aínda que non podamos crear instancias, todas as instancias que teñamos de deportivo, todoterreo, moto, automóvil ou camión, tamén son instancias de automóvil. Vale? Este é o razoamento, vale? Non podemos crear instancias, pero sí podemos ter instancias. De feito, existen instancias. Dime. Unha instancia é un obxecto, é un obxecto dunha clase. Unha instancia é un obxecto dunha clase. Por exemplo, a clase automóvil ou a clase todoterreo, pois podemos ter os Land Rovers, que sería unha especialización de todoterreo. E despois, o todoterreo que poida ter unha persoa con matrícula Madrid e tal, esa instancia é o obxecto. E de feito, neste caso, se chegamos aquí, vemos máis claro, non? Todas estas clases de aquí para arriba serían clases abstractas. E a clase Land Rover sería a única que realmente é unha clase concreta. Vale? Porque todo o terreo podemos ter varios tipos, varios modelos, pero que existe realmente é cada un dos seus modelos. Non existe, non se poden crear. Vale. Igual que nas clases abstractas se poden ter constructores, pero van a haber métodos que non estén implementados, variables que non estén implementadas, e, por tanto, non se poderán crear obxectos desas clases. Crear obxectos, crear instancias. Vale. Estas aclaracións de conceptos son moi importantes, que máis preguntedes, porque a veces falo pensando que xa sabedes e igual non está claro. Entón, está moi ben, moi pertinente a pregunta. Vale. Entón, as clases abstractas, temos eso, temos as clases, clase concreta, que o exemplo claro sería Land Rover, vale? Despois temos o concepto de interfaz. O concepto de interfaz o que nos ven a indicar é un conxunto de métodos que podemos utilizar. Vale? Non nos dá a implementación de ningún dos métodos. Entón, ben, ao mellor non queda moi claro que é a función das interfaces hasta este momento. Agora que vamos a ver o polimorfismo, que vamos a ver outros exemplos, xa os vamos a utilizar máis. Vale. Neste exemplo, a min ocorrese poñer unha interfaz que pode ser que un vehículo que poida ser lavado nun lavado automático. Vale? Lavable auto, poñese. Todos estes vehículos poden ser lavados en lavados automáticos. Os camións, non, non? Os todoterreos, os deportivos, automóviles, sí. As motos, non. Ben, hai un programa na televisión desto de American Chopper, biche. Vedelo. Pois aí si mostraron un lavado automático para motos. Entón, aínda que poida parecer un pouco raro, vamos a poñer que sí. Entón, en Java unha das cousas que temos é que a herencia non pode ser múltiple. Non podemos ter unha clase que herede de dúas. Pero sí podemos ter unha clase que herede de outra clase e que implemente as interfaces que queiramos. Entón, unha forma de decir que o automóvil e que as motos pois poden utilizar un lavado automático, pois é declarando unha interfaz
e dicindo que implementan esa interfaz. Eso faríamoslo así, ¿vale? Eso que nos indica é que tanto moto como automóvil van a implementar os métodos que están en na interfaz lavado, lavable automático. ¿Vale? Ben. Das interfaces tampouco podemos crear instancias. Entonces temos vale, eso sería o resumen ao que quero chegar. Pero, podemos ter obxectos de clases concretas? Sí, claramente, non? Sí, existen obxectos. Existen obxectos das clases abstractas? Sí, sí existen obxectos, porque un Land Rover é un obxecto da clase vehículo. Unha moto calquera, un obxecto da clase vehículo. Vale. Existen obxectos das interfaces? Sí, sí que existen. Vale. Este é, ou mellor, un punto moi contradictorio. Pero se pensamos en relación a clases abstractas, igual non tanto, non? Existen todos os obxectos que haxa dunha clase son realmente obxectos tamén das interfaces que se implementan nesa clase. Vale, isto o normal é pensar que non, pero xa vos digo que sí que é posible, vale? E agora é posible porque así o decidiron en Java para que funcionase como linguaxe orientada a obxectos, vale? Non é o mellor o natural, pero procurando eso, procurando que funcionase o tema do polimorfismo. Entonces, vale, entonces tenemos claro esto, eso é o primeiro punto dentro dos conceptos que tiñamos na herencia, que nos vai servir de punto de partida para ver como funciona o polimorfismo, como se desenvolve o polimorfismo. Vale? Temos claro isto, non? Entonces, vale. Vamos a empezar entonces agora a ver un exemplo dun programa en Java no que se utiliza o concepto de polimorfismo. Vamos a borrar por aquí. Aquí temos na transparencia un exemplo e unha aplicación que realmente fixen eu no meu proxecto fin de carreira en Java, que é unha pizarra virtual. É como unha aplicación de debuxo, pero ao mesmo tempo ten unha parte de comunicación en rede similar a un chat, de forma que varias persoas poden estar vendo a súa pizarra, a esta mesma pizarra, en distintos ordenadores, en distintos navegadores, era un applet, vale, estarían vendo o mismo. A aplicación en sí o que permite dibuixar, facer figuras xeométricas. Figuras xeométricas que están nunha paleta de figuras. Entre outras paletas, pois había unha paleta cos elementos típicos dos diagramas de fluxo, non? Vale, os rombos, os cuadrados, os óvalos. Entón, para programar isto, o que fixen no seu momento é ter unha, a partir dunha clase abstracta que se chama FigGeo,
da que despois podía heredar, especializar clases máis concretas. Por exemplo, había unha clase para cadrado, outra para círculo, ou triángulo. Realmente, se vedes na paleta, pois hai moitos máis obxectos, cada un deses, bueno, en vez de falar de obxectos, elementos, cada un deses elementos estaba representado por unha clase, de acordo? En figura xeométrica, tiña unha serie de características comuns a todos os elementos. Por exemplo, había a posición donde estaba situado, todos os obxectos pois teñen como un centro simbólico, un centro físico, máis ben, que ven determinado por un punto X e Y, unha coordenada X e Y. Despois había tamén a cor do obxecto, de que cor se iba a pintar. Outra das características era se o obxecto iba a estar recheo dunha cor ou iba a ser transparente. Vale. E había outros métodos, a parte da súa, destas variables comuns, na clase abstrata había métodos de tipo pois desplaza ou dame o método toString, vale? Esos estaban todos en FinGeo. Pero despois, cada unha das figuras pois tiña características particulares relativo pois ao cuadrado, cales son as súas dimensións, o largo e o ancho, o círculo, cal é o seu radio, o triángulo, pois onde quedan os puntos dos vértices do triángulo, vale? E sobre todo, había un método pintar que tiñan que implementar todas as figuras. Pintar o que fai é representa a forma da figura xeométrica. Vale. Ese método pintar, como está en todas as figuras, declaraba no clase abstrata FigGeo, pero non lle daba implementación en FigGeo, daba lle implementación nas clases concretas. Vale. Ben, vamos a seguir vendo polas transparencias donde tendes exactamente este mismo exemplo e donde están os métodos estes concretos. Aquí tendes, por exemplo, en FigGeo que teñamos dous constructores, un constructor sin parámetros e outro constructor con datos relativos ao orixen, o punto de orixen, se está recheo ou se non, se o color, e os métodos que están implementados, non sei se vendes ben a transparencia. Igual non, non? Refleja bastante. A ver. Si, un pouco mellor. Si. Ben, e outros métodos donde temos métodos get e set para acceder as variables que son privadas, vedes? Fixadevos que temos menos para representar variables privadas, almohadilla para representar métodos protected, e temos o símbolo máis para representar métodos públicos. Entonces, por cada unha das variables que son privadas, temos os métodos get e set. E despois temos algúns métodos que están en cursiva, que o que indica é que só están declarados, pero non están implementados. Eses métodos son métodos comuns a todos os que teñen que implementar todas as clases concretas que hereden desta. Estes métodos son, por exemplo, pintar, que é o que vos decía, como se pinta, contiene, para saber se un obxecto contén un punto determinado, pois dependendo se sea un círculo ou un cuadrado, a implementación ten que ser distinta, non? Solapa, para saber se dúas figuras se solapan, ou get area. O método get area, pois dependendo de que tipo de figura sexa, pois farase dunha forma ou de outra. Vale, todos eles están en cursiva e todos eles se teñen que implementar nas clases círculo, rectángulo e triángulo. Vale, o que faremos aí será sobrecargar eses métodos. Ainda que
Ainda que realmente non podemos falar de sobrecargar porque eses métodos non están implementados na clase abstrata. Non é como no caso de toString, que toString si está implementado en object. Neste caso non están implementados, o que lle estamos dando, vamos dar unha implementación, vale? Entonces, temos esta xerarquía de clases, temos esta clase abstrata, estas clases concretas, e temos estes métodos que non están implementados, vale? Entonces vamos a ver como podría ser a implementación da clase abstrata. A implementación da clase abstrata, pois temos aquí declarados como privados as variables que decíamos, declaradas como protected os constructores, os métodos públicos getColor, setColor, isFillet, setFillet, getDate, e faltaría noso setDate. Dime. Sí. Entonces, generalmente lo que hicimos antes de la superclase, bueno, de tal, lo podías poner como interfaz, ¿no? Lo que estaba en abstracto. A ver, cando defines unha xerarquía de clase, realmente podelo facer de distintas formas. A decisión, pois, as decisións que tomas van ter implicacións despois respecto a como poidas implementar dunha forma ou de outra. Lóxicamente, pois, dependendo do desas implementacións que queiras facer, haberá declaracións que poidan ser máis acertadas que outras. Vale. De que depende? Pois do que necesites implementar, vale? De eso depende. Realmente, esa é parte difícil da programación orientada a obxectos, o diseñar as clases, decidir que isto vai ser unha interface ou unha clase abstrata ou unha clase concreta. Porque para eso non hai reglas claras, digamos, non é como, pois en Java podemos sobrecargar clases, podemos implementar, por eso si sabemos o que podemos facer ou que non. Pero no deseño é un pouco máis arte, non? Todo. A decisión do diseñador. Precisamente o que estades facendo agora no programa proxecto, que foi o diseño, pois tendes que tomar esas decisións. Que poñedes nunha interfaz, que poñedes nunha clase abstrata, que poñedes nunha clase concreta, e veredes que despois eso ten as súas implicacións, non? Como norma xeral, principio do cal despois se adoptan todas estas desenvolvementos, se chega a isto, o que se intenta na programación orientada a obxectos, en xeral, na programación estruturada tamén, é que aquelas partes comuns que poidamos ter no código, se as teñamos só unha vez, que non se repita. Vale. Este concepto, a nivel de clases, de implementación de métodos, pois está bastante claro. Se pensades agora na clase, na interfaz comparable, que despois lle damos unha implementación ao método compareTo, pois a comparación aí, estámosla facendo unha soa vez, en vez de, ao mellor, pensade como facíades en C en primeiro, que igual para comparar, tiñades dun algoritmo de ordenación distintas partes donde se comparaba. Vale, aquí facémoslo solo unha vez. O tema da herencia, pois ven por aí. E as interfaces tamén as utilizamos para que os métodos só se declaren unha vez. Entonces, en distintas clases, saibamos como temos que invocar os métodos. Ainda que as clases sean distintas, sabemos que os métodos só teñen unha formulación, vale? Quedademos un pouco con esa idea. É un principio que cando diseñamos clases, cando diseñamos a nosa xerarquía de clases, debemos ter en conta que aquelo que poidamos ter repetido, pois realmente buscar a fórmula de que só o teñamos que facer unha única vez. Vale, de acordo. Esta é unha idea, pois, que ao mellor necesitades ir madurando, ir vendo exemplos, facendo vos exercicios, ao mellor equivocándoos, ver outras solucións, para que se vai asentando, non? Pero é un principio un pouco xeral de toda a programación, non só orientada a obxectos, sino estruturada. Aí con isto
relacionados, dous términos da programación estruturada, que son cohesión e desacoplamento. Cohesión quere dicir que aquelo que este relacionado pois deberá estar xunto. E desacoplamento, o que non este relacionado, deberá estar separado. Vale? Esto relacionado co que facíamos en programación estruturada, donde tiñamos programas que ao mellor eran moi longos. En principio facíamos unha sola función main, facíamos unha sola función main, e despois empezamos a facer funcións máis pequenas para que cada unha só fixera unha cousa, non? Vale? E o desacoplamento, pois, son términos que están moi relacionados, pero cada un refírese a unha cousa. O que facemos agora é tratar de que, cando teñamos que facer algo, pois facelo só unha vez. Incluso a definición dos métodos. Vale? Ben, pois, volvemos aquí á clase esta abstracta, figura xeométrica, donde temos esos posto en escrito que tiñamos antes representado nos diagramas UML. Vedes, isto tamén é un... Aquí o que vemos é trasladar o que vimos sobre UML, donde podemos ver nun diagrama de clases todo como ten que quedar no código, non? É nos máis fácil ver un diagrama que ver un código. Vale, despois vemos outro exemplo disto. Temos a implementación de algúns métodos, por exemplo, toString, e temos outros declarados como abstract, getArea ou getPerimeter. Tamén deberíamos ter aí o método pintar, e o outro método que xa non me acordo como se chamaba, que era solapa, non? Ou contiene, tal, deberíamos ter aí, declarados como abstractos. Vale? Entón, despois o que tiña eran as clases concretas, círculo, rectángulo, donde o que facía era heredar todas as implementacións que tiña dos métodos anteriores, tiña uns constructores. Nestes constructores, se vos fixades, por exemplo, no constructor de círculo, pois unha das cousas que facía é chamarse o constructor da clase abstracta, super color fillet. Vale, unha pregunta que me facíades antes, unha clase abstracta podría ter constructor. Aquí hai un exemplo. E o motivo é ese, que aquelas variables que sexan comuns xa se fan no constructor da clase abstracta. Non repetimos código. Volvemos ao de sempre. Aquelas partes comuns só as facemos unha vez. Vale? E despois temos os métodos concretos da clase de círculo que non estaba na clase abstracta, por exemplo, setRadius e getRadius. O radio é unha característica particular de círculo. Vale? Entón, isto está permitido totalmente. E o que temos que ter é a implementación tamén daqueles métodos que antes eran abstractos. Por exemplo, getArea, getPerimeter. Vale? E incluso, fixadevos que temos sobrecargado o método toString. toString témolo declarado na clase figgeo, fai eso, vale? E volvémoslo a ter sobrecargado na clase círculo, donde imprimimos círculo, agora sabemos que é un círculo, e o que nos devolve o método super. Vale? Na clase rectángulo, pois o mismo, temos outros constructores, temos variables particulares de rectángulo, ancho e alto, e o que facemos, pois, ter métodos get e set para o ancho e alto. Vale? Temos a implementación de get area e get perimeter, pois como corresponde ao rectángulo. Vale? A área igual ao alto polo ancho, e o perímetro igual ao doble do alto máis o ancho. Dime. Sí, sí. Ben, non me lembro ben se está en Java Lang a clase math, penso que non, está en Java útil, non? Está en Lang? Bueno, dependendo se está no paquete Java Lang,
nese caso non necesitaríamos, se está no paquete Java útil, necesitamos importala. Si, sí, eso sempre. Vale. Se aquí non tuviéramos sobrecargado este método toString, pois imprimiríamos o que está na clase figura geométrica. Precisamente eso é o polimorfismo. Vamos a seguir vendo sobre eso, vale? Entonces, non che contesto nada máis porque é o resto da clase sobre eso, basicamente. Ben, e precisamente vamos a ir aí tamén. Volvo para atrás. Aquí temos o método toString, que é un método... Aí pon sobrescrito, eso está mal, vale? É un método sobrecargado. Vale, sobrecargado. Ahora teño dúbidas, realmente, sobrecarga, sobrescrito. Sobrecargado, este método é sobrecargado, vale? Ben, e o que fai é, sácanos unha mensaxe que pon, aquí temos, creado el... E fais invocación a métodos que están implementados na clase figgeo. Fais implementar, chamase a color, bueno, nin a métodos, a variables, color e fillet. Poderíamos poñer aquí, aí a continuación, más, e el área es más get área. ¿Por qué no? No, no, o que fixadevos que eu estou poñendo aí chamando a get área, e get área é un método que está declarado aquí, pero non está implementado. Eso pódese facer. Devolveríame... Espera, vamos a ir vendo isto, vale? De momento, xa vos creía a dúbida, agora vamos a ver como resolven Java, vale? Precisamente este é o polimorfismo. Está ligado con o que me preguntaba... O que me preguntaba do método toString, se non está implementado nesta clase, que implementación se utiliza, é outra forma de polimorfismo. Vale, dime. Claro, pero aquí, en vez de poñer color, podíamos poñer getColor, estaríase chamando a ese método dese mismo obxecto. Cando chamamos ao método toString, bueno, pois poñemos this.getArea, vale? Sí? Podemos poñelo así? Vale. Entón, aquí o que non temos claro é a que implementación se vai chamar, dado que non hai ninguna implementación deste método. Vale. Quero dicir que aquí, en vez de se poñer color, se puxéramos this.getColor, aí vedelo claro, non? Non habría ningún problema. Vale, pois, veña, vamos a seguir. E temos aquí un exemplo da clase, unha clase que se chama demo de polimorfismo, donde o que facemos é chamar a un método estático, displayObject, que... pasándolle dous obxectos distintos, un círculo e un rectángulo, vale? Que creamos como obxectos anónimos. Recordades esta definición de obxectos anónimos, que les obxectos que non lle asignamos a ninguna variable de tipo obxecto, é dicir, non lle damos ningún identificador. Bueno, chamamos a displayObject, e o que fai displayObject, pois é chamar ao método toString desos obxectos, vale? Que implementación de toString se utiliza? Vale.
No caso do círculo, parece que vos parece lógico que implementación se utilice. A que está en círculo, a que está en figura geométrica ou a que está en object, porque geométrica hereda de object. É dicir, un, dous ou tres. Cal pensades que se utiliza? A un. Vale, pero fíxate que aquí o obxecto realmente sobre o que se está invocando o método toString non é círculo, sino que é figgeo, que se pasa como parámetro. Estamos lle dicindo que ese obxecto é unha figura xeométrica, non que é un círculo, ainda que o que creamos como círculo. Vale, plantexa vos isto alguna dúbida, plantexa vos isto pensar en que se poida, a mellor está chamando o de dous. No, bueno, cabería pensar, vale, pero as cousas en Java son así. Como decides, o método geoToString que se executa é o que está en círculo, vale. Se en círculo non o estuvera sobrecargado o método toString, iríamos para arriba, a figgeo. E se en figgeo non estuvese a implementación de toString, iríamos para arriba, a object. Vale, isto é como funciona. Ben. Agora, bueno, por tanto, cando se chame a red, crea o obxecto anónimo rectángulo, e se chame tamén pasará o mismo, executarase o que está aquí, bueno, en cuadrado, en rectángulo, ¿vale? Dime. Claro. Aí, geo é unha instancia, é dicir, un obxecto da clase figgeo. No, vémolo agora máis detenido, máis pouco a pouco, ¿vale? De momento, temos claro que o que se executa son os métodos que están aquí, nas clases máis especializadas, nas clases que están máis abaixo. Agora, supoñede que o método este, toString, tal e como estaba aquí, que tuvese esta componente, this.getArea. Aquí, ao chamar a toString sobre círculo, dicimos que o método toString que se executa é o que está aquí na clase círculo. Entón, nese caso, o método getArea que se utiliza será o mismo que está aquí tamén. Vale, entón a área será pi por r ao cuadrado. E aquí en cuadrado, o rectángulo, será altura por ancho. Entón, a dúbida que tiñades antes xa desapareceu, supoño, porque aínda que non está implementado na clase figura geométrica, sí que está implementado en círculo, e o que se executa é o que está en círculo. Vale, empeza a cuadrar as cousas. Sí? Ben, vamos a seguir vendo. Vemos un pouco de teoría sobre isto do polimorfismo e despois insistimos un pouco máis e deixamos máis claro como funcionan exactamente as cousas en Java a nivel de clases abstractas, clases concretas, implementación, declaración, compilación, interpretación. Vamos a relacionar todos estes conceptos que están intrincadamente ligados entre sí, vale? Bueno, pero en canto a teoría, así, que é o concepto, e como temos en Java, pois podemos decir que o mecanismo de herencia permite que unha subclase poida estender o contido e redefinir o comportamento dunha superclase, vale? Isto é algo que vemos nestes exemplos, e tamén permite que distintas clases implementen os métodos dunha mesma interfaz ou dunha mesma clase superior, ben abstracta ou concreta, de distintas formas, vale? O caso do método toString ou o caso dos métodos getArea, getPerimeter. Vale, son distintos exemplos. Nun caso estamos falando de que cambiamos a implementación en toString, en outros casos estamos falando de que lle damos unha primeira implementación, pero finalmente é o mismo. Unha instancia, ou que un obxecto dunha subclase, vale, é o mismo concepto,
pode ser visto como unha instancia, un obxecto de superclase, ou como a calquera das interfaces que implementa. Isto é o que vos decía antes, que das interfaces vamos a ter obxectos. Vale? Se aquí tuviéramos unha interfaz común a todos estos obxectos, por exemplo, podríamos ter unha interfaz que fose xirable. Xirable, é dicir, que damos, que xiramos o obxecto, non? Ten sentido que todas estas clases sean xirables? Estas clases de figuras xeométricas? O círculo, non. E ao mellor, noutras clases nas que teremos facer xirables, ou que sei, porque non queremos que a nosa aplicación se comporte así. Por exemplo, un rombo. Un rombo é unha decisión non queremos facer. Entón, poderíamos facer que só algunhas delas, oi, o círculo, non, implementen esa interfaz, vale? E esta, pues, pareceme que sería a solución máis cercana e máis acorde ao que nos podemos encontrar despois na aplicación, que nos pode servir, vale? En xirable temos un método xirar tantos grados, e aquí en cadrado damoslle unha implementación, en triángulo damoslle outra implementación. E realmente, o que di esta liña é que calquera obxecto de cadrado ou de triángulo é un obxecto tamén que podemos considerar desirable. De todas formas, despois temos outro exemplo para ver isto máis claramente, vale? E o que di a continuación está relacionado con isto. Bueno, entre tanto, aí temos a indicación, o repaso este, de que non podemos crear un obxecto dunha interface. Podemos ter un obxecto dunha interface, pero non podemos crealo, para que quede claro. E un obxecto dunha subclase pode ser utilizado en calquer sitio onde necesitemos un obxecto dunha superclase, vale? Ese é outra implicación desto. En calquera sitio onde necesitemos unha figura xeométrica, podemos utilizar un obxecto da clase cadrado, círculo ou triángulo, vale? Eso é bastante lógico, con todo o que temos visto. Un pouco o tema da herencia, non ten tanto que ver co polimorfismo. Ben, como colofón a todo isto, tratando de darlle tamén unha interpretación á denominación de polimorfismo, que vos decía eso, un mismo método pode ter distintas implementacións, distintos comportamentos, distintas formas, tamén podedes ver que un mismo obxecto, pois, por exemplo, pensando na clase vehículo e no obxecto Land Rover, o Land Rover matrícula tal, podemos ver ese Land Rover como que un obxecto da clase todoterreo, pero tamén un obxecto da clase vehículo, un obxecto da clase automóvil, un obxecto da clase lavable en lavado automático, vale? Perdón, da interfaz, que declaramos como interfaz. É dicir, ese obxecto pode presentar todas esas formas, vale? Un pouco de aí ven a denominación esta de polimorfismo. Ben, vamos a tratar de cerrar todos estes conceptos que estivemos vendo falando do que é o tipo declarado e o tipo real. Vou a facer unha tabla onde todo isto se resume. Importa-vos que sigamos a clase, que terminamos un pouco antes? Se tal, despois, vale. Sí? Ben. Estas son dúas cousas que nos temos que fixar tanto cando programamos, cando estamos facendo diseñando a nosa xerarquía de clases, como cando despois vamos a implementar. Vale. En Java podemos poñer as declaracións dos obxectos que sean distintas dos tipos cos que creamos eses obxectos. Por exemplo, podríamos declarar un obxecto como figura geométrica e despois asignarlle un obxecto da clase cadrado ou da clase círculo. Vale? Polo que vos acabo de decir, que calquer obxecto dunha subclase é tamén un obxecto da clase superior. Vale?
Entonces podemos tener algo como que está aquí, podemos tener declarado un objeto de la clase Object y asignarle un objeto que creamos de cualquiera clase de Java, porque todas las clases de Java heredan de Object. Por ejemplo, como tenemos ahí en la transparencia, de Person o de Persoa. Y después podemos invocar cualquier método que esté definido en esa clase do tipo declarado sobre o objeto. Por ejemplo, ahí, sobre o objeto que acabamos de crear do tipo persona, invocar o método toString. A primeira pregunta que se fai é que implementación de toString se executa? A de person, según o que vemos, a que esté na clase na clase que esté máis abaixo na xerarquía. Vale? Entón, aí a pregunta que nos fai aquí na transparencia, temos la clara a resposta, sí? Seguimos para arriba, vale? Entonces, pero aquí o concepto é ter a idea é ter claro o que o tipo declarado é o tipo real. Neste exemplo, o tipo declarado é object e o tipo real é person. Cando falamos de tipo, estou falando de clase, vale? Sí. Sí, funcionaría exactamente o mesmo. Sí, seguiría funcionando. Iría a primeira implementación que encontre na xerarquía de clases, empezando polo tipo real. Vale? Pero teme, non vamos a falar tanto de se está máis arriba ou máis abaixo na xerarquía de clases. Vamos a falar de tipo declarado e tipo real. Vale? Entonces, como formulación xeral desto de que implementación se executa, pois, o que aquí temos na transparencia unha definición xenérica, é dicir, se unha clase hereda de outra, esta de outra, esta de outra, esta de outra, o método, a implementación do método que se pide executar, empezas a buscar pola clase que está máis abaixo na xerarquía, a que é máis especializada, e vamos cara arriba buscando. A primeira que se atope é que se execute. Vale? Eso é o que vimos. E aquí, pois vamos a empezar a falar do que a máquina virtual Java, como se compila e interpretan os programas en Java. Sabedes que os programas son compilados e interpretados, non? Non é que teñamos unha execución en Java. Vale? Ainda que moitas veces nos sale máis cómodo falar de execución, pois en Java non temos unha execución. Vale? Entón, estes dos conceptos, tipo declarado e tipo real, realmente teñen a súa implicación no que na compilación e na execución. Perdón, xa poñía mal, interpretación. O tipo declarado tense en conta durante a compilación dos programas. Non se chama, como no exemplo anterior, chamamos ao método toString, na compilación eu vou ver se no tipo declarado está, alo menos, declarado o método toString. En object está declarado o método toString. Vale, entón si eu podo, me vai a compilar ben. Na interpretación, o que se busca é o tipo real. Cal é o tipo real da clase do objeto este mi objeto? É person. Entón, a implementación que se vai a utilizar na interpretación é a que está no objeto person. Perdón, na clase person. Correto? Entón, tipo declarado compilación, tipo real durante a interpretación. Vale.
e vamos a pasar a ver o que é o concepto de enlazado dinámico. Vale, que é o que subxace, está debaixo de todo isto do polimorfismo. Cando compilamos, o que fai o compilador é unha operación que se denomina method matching, casamento de métodos. É dicir, o compilador ve que sobre un obxecto se invoca a un método. O compilador non vai a buscar a implementación, pero vai a ver se ese método está declarado. É dicir, na clase object existe o método toString? Sí. Entonces, deixa seguir. Na interpretación, o que se fai é outra operación que se conoce como binding. Method binding. Este é o enlazado do método. Pensade na interpretación, o que se fai é buscar o código e executase. Ben, iso é o que se fai realmente. En inglés o nome é binding, enlazado é a traducción máis directa, e o que se fai é buscar cal é o código. Claro, o que se di en Java é que Java ten un tipo de method binding que se conoce como dinámico, dynamic, ou late. É dicir, retrasado, tarde, late binding. Vale, estas son as denominacións en inglés que se vades por aí as descripcións das APIs ou en libros en inglés, os vades a topar. O que significa é iso, que a implementación do método búscase no momento en que se vai interpretar. Vale? Entonces, cando se compila, non se comproba cal é o código exacto, cales son as instruccións. Vese solo se os métodos están declarados. Podemos decir, vemos a nivel de interfaz, que interfaz presenta. E cando se interpreta, aí é cando buscamos o código. Vale? Dime. Sí, é por eso puxen así. Está relacionado co tipo declarado e co tipo real. É dicir, o method matching faise sobre os tipos declarados, pero o method binding faise sobre os tipos reais. Vale. Vamos ver con exemplos. Vale. Aquí teño un código. Cando me xades así un código que ten varias clases e varias relacións de xerarquía entre sí, o mellor é escribilo rapidamente, representarlo como un diagrama OML, vale? Porque sempre nos vamos a enterar mellor do que temos. Bueno, aquí temos un programa, unha clase de polimorfismo, que ten unha parte, un programa main, static void main, que se vai executar. E despois temos un outro método estático que se chama M e temos outras clases, non? Temos unha clase graduate student que estende a student, unha clase student que estende a person e unha clase person que estende a object. Vale, pois empezamos por object. Temos person que estende. Temos student que estende e que sobre carga o método toString. E temos a clase person, perdón, a clase graduate student que
Estoy pensando que lo debo dicho toda la clase, está grabado, que sobre escritura realmente que hacemos, sobrecarga é o otro, ¿vale? Son contrarios. Sobre escritura es que tienen exactamente los mismos parámetros de entrada y de salida, y sobrecarga es si cuando le damos distintos parámetros de entrada, ¿vale? Justo contrario. Entonces aquí sí que estamos sobreescribiendo, la transparencia sí que estaba bien, ¿vale? Sobre escritura porque volvemos a escribir o código, e sobrecarga porque tenemos variantes de ese método. Vale, perdonad. Bien, tenemos esta jerarquía. Entonces aquí lo que hacemos primero es llamar al método M, lo que único que hacemos es imprimir por pantalla el resultado de tu string, ¿vale? Primero, un objeto abstracto de la clase Graduate Student. E fijaros, cuando llamamos al método M, o tipo declarado do objeto que se va a ejecutar, cale. Object, ¿vale? O tipo declarado es object. Por lo tanto, o tipo declarado aquí es object, y durante la compilación, o method matching vaya a funcionar bien, porque no no clase object, pues existe un método toString, o que llamamos. ¿Vale? Entonces, cuando llamamos a primera vez con un objeto de la clase graduate student, la compilación faise bien, y la ejecución, ¿qué vaya a sacar por pantalla? O de student, porque es el primer sitio donde encontramos la implementación, ¿vale? Entonces, durante la ejecución, o tipo real, en ese caso, el graduate student, empezaríamos a buscar aquí. Aquí no está tu string, aquí sí, ejecutamos esto. A segunda vez, pasamos con new student. Con new student, tenemos o tipo real de objeto e student. Entonces, cuando se imprima, imprimiráse este método, esta implementación. No terceiro caso, person. En person no tenemos implementación. O tipo real es person. Pues buscaremosla arriba, ¿vale? Bueno, no tenemos más. Si tuviéramos object, pues o que imprimiríamos sería o que está en object, la implementación que está en object. Entonces, esto queda claro, ¿no? ¿Perdón? Sí, cierto. Tenemos ahí que sobrescribe. Sí. Correcto, ¿vale? No me fijara. Tenemos esas dos sobrescrituras. Entonces, cuando ejecutamos a línea M new person, o a implementación que se ejecuta que está aquí en la clase person, ¿vale? Que sería persona, devolvería persona. Correcto. Entonces esto es sinxelo, ¿no? Bien, aquí. Entonces teníamos que tener sobrecargado o método M. Teníamos que tener un public static void M, person X, public static void M, student X, public static void M, graduate student X. Teníamos que tener 4 veces ese método, cada una de las veces con parámetro de tipo que fuese, ¿vale? En ese caso sí que se ejecutaría 4 métodos distintos, cada vez que llamásemos un método distinto, ¿vale? Ahí sí estaríamos haciendo una sobrecarga, tenemos tipos distintos. Sí, o tipo real e object. Sí, sí. En ese caso, sí. Vale, o que ten o intérprete de Java sabe cal é o tipo real. Ben, aquí teño unha transparencia sobre isto do que é o method matching e o method binding. O method matching é buscar a asignatura dos métodos, o que é a declaración do método, non a implementación. E o method binding, pois buscamos a implementación. E un faise durante o tempo de compilación e outro durante o tempo de interpretación. É algo moi común decir tempo de execución, vale?
pero realmente, falando con propiedade, o que se fai é interpretar en Java, vale? Ben, bueno, temos visto este tipo declarado, tipo real. Hai outro concepto que está relacionado con isto, que é o tema dos bindings. En programación en C, perdón, dos castings. En programación en C, xa vimos o casting cando intentábamos convertir un enteiro nun real. Vale, falábamos entonces que se facía un cast. Un cast ven a ser como unha conversión. Vale, convertimos noutra forma. En Java, nas prácticas, xa temos utilizado isto do casting, vale, algunhas veces, é que o que nos leva é que dentro da xerarquía de clases, de unhas clases que estenden a outras ou que implementan interfaces, o que podemos é facer convertir o tipo declarado que pase de ser un a ser outro, vale? Vale. Vamos a velo, por exemplo, temos aquí esta xerarquía de clases, e eu podo ter un obxecto da clase Graduate Student. Podo declarar Graduate Student M, vale? E despois o que pode facer é facer, por exemplo, Student S igual a M. É dicir, o obxecto S dou o mesmo valor que teño no obxecto M. Isto realmente, aquí o que estou facendo é un cambio do tipo declarado. Vale? Antes o tipo declarado de M era graduate student, ora o tipo declarado de S é student. Os dous apuntan ao mesmo obxecto. O obxecto real, o tipo real é o mismo, pero teñen outro tipo declarado. Realmente aquí, se fago isto, isto pode se facer de forma implícita, pero de forma explícita necesitaría te poñer aquí student. É dicir, este é facer o casting, darlle outra forma, vale? Cando o casting se fai dunha tipo declarado, dunha clase máis especializada a unha clase máis concreta, o que se denomina como app casting, podo facer de forma implícita, como facía aquí. Non necesito poñer, facer explícito o casting, vale? Porque sempre se pode facer. En cambio, tamén podo facer o casting ao revés, o que se denomina downcasting. É dicir, un tipo declarado máis xeral, trasladarlo, convertirlo nun tipo máis especializado. É dicir, aquí podería volver a facer graduate student N igual a, pois teria que poñer, sigo por aquí, graduate student S. Espera un momento. Isto, neste caso, podese facer porque sabemos que o tipo real é graduate student. O tipo real non fora graduate student, se fora, por exemplo, student solo, aquí daríanos un error no tempo de interpretación. Vale? En principio, na compilación non habría problema, isto en teoría, porque se va desa Eclipse, probablemente polo detecte como un erro, vale? Pero Eclipse, sabedes que ten moitas facilidades, non? Pero no que, no tempo de compilación, poida que non dera ningún problema, pero no tempo de interpretación, execución, si teríamos problemas. Vale? Entonces, o upcasting sempre se pode facer, pode se deixar implícito, o downcasting non sempre se pode facer, e hai no que facer explícito sempre. Vale? Alguna pregunta agora? No.
porque o tipo real sigue sendo o mismo. O que perdes durante a compilación, ou mellor, é a posibilidade de invocar a métodos. Por exemplo, se pensamos en figura xeométrica, en círculo, pois non poderíamos invocar o método setRadio ou getRadio, porque a nivel do tipo declarado non está. Pero a nivel de implementación o tipo real sigue sendo o mismo. Vale, entonces, despois se volvemos a convertir en círculo, sí poderíamos volver a chamar os métodos get radio, set radio. Dime. N distinto de M, vale? N. Bueno, se queres poñer o A. Mellor, vale? Igual a, entre paréntesis, graduate student, S. S é o obxecto declarado. Vale, está un pouco todo relacionado. Sí. Del del outcasting. Pois poder, volvemos aquí, partes comuns, poder tratar obxectos que son distintos como do mismo tipo. Fixadevos no exemplo da pizarra virtual, esta aplicación na que podemos pintar. Eu aí tiña que manexar todos os obxectos que están pintados na pizarra, estaban dentro dunha lista. Esa lista non podo declarar como que ten obxectos de tipo círculo ou de obxectos de tipo rectángulo, porque normalmente vou ter obxectos de distinto tipo. Pode declarar que ten obxectos de tipo figura xeométrica. Da clase abstracta figura xeométrica. E así todos os obxectos son desa clase. Se eu quero, por exemplo, cambiarlle o color a todos os obxectos, podo invocar o método setColor sobre obxectos da clase figgeo. Non necesito ir convertindo, facer o downcasting de graduate para círculo, para rectángulo, tal, podo facer sobre esa clase, vale? No. Vamos a ver outro exemplo, penso que xa vai a quedar máis claro. Non necesitamos a facer todos, necesitas facer os downs, se queres cambiar o radio, ou se queres cambiar o ancho ou alto, pero todos os métodos que sean comuns, non necesitas cambialos, porque os métodos que se van a invocar van a ser os dos tipos reais. Precisamente todo isto está pensado para que non teñamos que facer esos cambios. Todos estes problemas que vedes, pois está diseñado así para que non haxa que facer esos cambios. E co cal non sexa máis fácil programar. Por exemplo, no proxecto que estades facendo, pois se utilizades ben a declaración de definición de interfaces e tal, pois igual tendes ventaxas respecto a se non facedes, non? Sabendo que internamente Java traballa deste xeito. Vale. Ben, relacionado con isto do downcasting, co upcasting, ben, aquí tendes a transparencia onde se explica, está o operador instance of. Lembro-vos, instance of é un operador, igual que temos operador suma, multiplicación, división. É un operador. E o que nos di é se o tipo real dun obxecto é unha clase. Vale? Non nos fala do tipo declarado. O que vamos a ver se o tipo real é dunha clase. Tendo en conta que a xerarquía de obxectos, é que vos decía, calquer tipo real de graduate student, se lle preguntamos, A is instance of graduate student? Sí. Pero se preguntamos, A is instance of student? Sí, tamén. A instance of person? Sí, tamén. A instance of object? Sí, tamén. Vale? É instancia de todas esas clases que ten por riba. E se houbera por aquí alguna interfaz, que person implemente comparable. A instance of comparable? Sí. Vale? Entonces, que? Efectivamente, se temos un obxecto tipo real person,
non é instancia de graduate student, vale? Para baixo non sempre se cumple, por eso nos dá un casting, hai que comprobar primeiro se é instancia de, se é instancia de, entonces podemos facer o down casting, senón non, e daranos, se intentamos daranos un error en compilación, perdón, en interpretación. Ben, vamos a ver outro exemplo, aquí, volvendo ao círculo, ao rectángulo, aquí falase de facer un casting a unha clase abstracta, vale? Neste caso, o que temos é, creamos dous obxectos, un círculo e un rectángulo. Os tipos declarados destes obxectos son... Object. Insisto moito nesto, fixádevos no que pasamos como parámetro, porque ese é o tipo declarado, e ten a súa importancia. Por que? Porque dentro destes métodos só poderemos invocar a métodos que estén declarados na clase object. Vale? Poderemos chamar a tua string e tal, pero non poderemos chamar a getRadio, setRadio, de acordo? Nin poderemos chamar a métodos de getArea, getPerimeter, porque na clase object non están declarados. No, nin en que tipo real, porque no que na declaración non están declarados, por tanto na compilación non vamos a topar. Vale? Entón aquí o que temos na transparencia é que se o primeiro que facemos é comprobamos se o obxecto que pasamos se é da clase círculo, entonces o que sabemos é que podemos facer un casting a círculo dese obxecto. É o que se fai aí. O primeiro system.out.println, o que nos escribe el color del círculo é, facemos o casting a figura geométrica do obxecto, e chamamos o método que queremos, getColor. Vale, porque en figura geométrica sí que está declarado e incluso implementado o método getColor. Recordadevos. Agora, non se fai exactamente así, senón que se poñemos uns paréntesis porque o operador punto, é dicir, operador método de é máis prioritario que operador casting. Vale? Casting tamén é un operador. Entón, operador punto é máis prioritario que operador casting. O primeiro que temos que facer é dicirlle que object, o seu tipo declarado, é figeo, para que sepa que durante a compilación, en figeo, temos o método getColor. Vale? E tamén poderían, neste caso, entón, estamos convertindo un obxecto a un tipo abstracto, a unha clase abstracta. Vale? E podemos invocar métodos sobre as clases abstractas. Se pode facer o mesmo con as interfaces? Sí, vemos agora outro exemplo, vale? Despois temos un exemplo con interfaces. Se queremos invocar o método getRadio, na clase abstracta figeo, non temos ese método declarado. Por tanto, teremos que convertir o obxecto agora a clase círculo, donde este declarado. Vale? Como comprobamos antes que este obxecto era da clase círculo, facémoslo sin problemas. De acordo? Vamos a ver o que decía agora de facer isto mismo, pero con interfaces. Aquí temos outro código na transparencia, donde temos un conxunto de interfaces. Ben, como fixemos antes, cando vexades un código así, tratades pois de representar nun diagrama UML que é o que temos aí no código, vale? Vamos a entender moito mellor. Ben, aquí temos primeiro unha clase que se chama tesedible, que ten un método main, que é o que se vai executar, e despois temos unha clase animal, unha clase chicken, polo, unha clase tigre, unha clase abstracta froita, unha clase apple, unha clase orange, e temos por aí unha interfaz que se chama edible. Edible quere dicir que se pode comer, consumible, vale? Ven a dicir eso. Ten un método abstracto que é como se come, vale? Entón, temos por un lado
una interfaz edible. Tenemos una clase animal que no extiende de nada, por tanto, extiende de object. E de animal tenemos dos subclases, chicken y tiger. Vale. E tenemos por otro lado a clase fruit. Tenemos por aquí orange e app. Tenemos que a clase edible ten un método que é how to eat, que nos deba algún string, simplemente. Vale, eso marcaríamos poniendo aquí dos puntos string. Correcto. E decimos que algunas de estas clases, según lo que tenemos ahí, implementan edible e no. Por ejemplo, chicken extiende animal e implementa edible. Por tanto, vamos a representar así. Intento hacer las líneas punteadas, que significa que se implementa una interfaz, ¿no? E después, fruit también implementa edible, ¿no? Bien. Entonces, esto represéntanos o que tenemos ahí no código. No código, a continuación, dinos que tenemos un array de objetos, fijados, pues un array de objetos sin utilizar clase ninguna de JCF, directamente un object. E en ese array metemos un objeto da clase tiger, un objeto da clase chicken, un objeto da clase apple e nada máis. Vale, tenemos un tigre, un polo e unha apple. Non temos orange, non nos vai a ser significativo. Vale. Entonces, ¿cuál es el tipo declarado? Voy a poner aquí, así. ¿Cuál es el tipo declarado de esos tres objetos? El tipo declarado es object. No array están como objetos de la clase object. ¿Y el tipo real? Pues en un caso tigre, en otro chicken, en otro app. ¿Vale? Entonces, para empezar, fijaros en esas cosas. ¿Cuál es el tipo declarado? ¿Cuál es el tipo real? Cuando pasedes parámetros, o a mejor, el parámetro que se recibe, recibes en otro tipo declarado distinto o real. ¿Vale? Estas cosas hay que fijarse. Lembrademos de la clase esto equals, do método equals, perdón, do método compare to, o que lle pasamos un tipo declarado object, vale? Realmente aí o que se fai é un casting, un app casting. Vedes que é implícito, pero estáse facendo, vale? Entón, aquí a continuación faise, recórrese os objetos que están neste array e compróbase se o objeto implementa a interfaz edible. O que se fai realmente é, pregúntase, se o objeto número 1 e instancia de edible. De aquí ven o que vos decía, que un objeto realmente é un objeto que representa calquera interfaz, clase abstracta que haxa por encima. Vale? Entón, estes objetos son, sí que son instancias, algúns de edible e outras non. Por exemplo, se collemos o primeiro objeto, objeto tiger instance of edible, non. Porque tiger non implementa edible. Entón, vamos a subir. Vamos a seguir para o seguinte objeto. O seguinte objeto é chicken. Chicken
É unha instancia de edible, sí. Entonces, o que facemos aí no código é chamar ao método howToEat sobre ese obxecto convertido non en chicken, sino en edible. Bueno, aí falamos de objects. Podo chamar o método howToEat sobre ese obxecto con ese casting. Non se ve. Pois, un pouco difícil. O que fago é poñer o que está no código. O que non se ve é o que está aquí na pantalla. Pois, é o mesmo que está no código. O que vos quería decir, que podemos chamar a este método howToEat porque na interfaz edible está declarado. Aínda que non está implementado, pero non hai ningún problema, porque cando se vai executar, vais executar sobre o tipo real deste obxecto, neste caso de chicken. En chicken sí que está implementado. Vale? Despois temos sobre Apple, e Apple tamén é unha instancia de edible, e, por tanto, se vai executar co que haxa implementado na clase Apple. Vale, dime. Perfecto, funcionaría sin problemas. E non faría falta facer casting ningún, certo. Vale, entonces, mira, fixemos un array de obxectos dunha interfaz. Ainda que non podemos crear obxectos dunha interfaz, sí que podemos ter eso. Se meteramos o trigger, daría error, porque Tigre non implementa... A nivel de declaración, o Tigre non implementa esa interfaz. Sí, daría error en tempo de compilación. Vale. Realmente, hai que ter claro que hai esta diferencia, esta distinción. En tempo de compilación, vense os tipos declarados, compróbanse, o method matching. En tempo de execución, traballamos cos tipos reais, executanse os métodos, as implementacións reais, empezando sempre por o tipo real, buscando as implementacións nas clases dos tipos reais e indo hacia arriba. Vale? E nada máis. Con isto termina esta clase de polimorfismo, quedándonos para ver conceptos relacionados co casting e co xenéricos. Co casting, pois temos que ver un tema que se chama bossing e unbossing, que é convertir non de un obxecto a outro, non dun tipo a outro, sino dun tipo primitivo a unha clase wrapper, o que facíamos con integer, int, vale, o que facíamos con character, char. Vale, eso vemoslo a semana que ven, e máis o dos xenéricos, que foi o que vimos no tema do Java Collection Framework. Vale, ben, pois rematamos a clase, aquí deixaremos de gravar, menuda metedura de pata que fixen aí que sobre a escritura, sobre a carga. Vale, é un pequeno lío sobre escritura, volver a escribir o código, por tanto, é o que facemos en toString, sobrecarga e ter máis métodos con outros parámetros. Esa é unha sobrecarga, sí. Podemos facer sobrecarga de constructores, podemos facer sobrecarga de métodos. En Java, en outra linguaxe de programación, hai sobrecarga de operadores. O operador suma, recordadevos, falábamos de sobrecargar o operador suma. Cando traballa con enteiros ou reales, con números, funciona como unha suma. Cando traballa con strings, funciona como concatenación. Vale? Entonces é a mesma idea. O mismo método, o mismo operador, o mismo constructor, pero con distintos parámetros ou distinto tipo de parámetros. Entón, fai cousas distintas. E está relacionado con isto do polimorfismo. En canto a que
Bueno, é o mismo, a mesma denominación, pero dependendo que se pase, fai cousas distintas, non? Vale. O difícil aquí non é tanto entender isto, senón como cando teñades que afrontarvos algún problema, tipo proxecto, saber utilizar isto no vosso beneficio como programadores. É dicir, para que vos leve menos traballo programar, e despois se tendes que facer cambios, pois que sea máis sinxelo. Como norma xeral, o que vos debedes de tratar é de reflexar no vosso programa o que é a realidade. Por exemplo, no que estades facendo de becarios, alumnos, profesores, pois un alumno, un becario, é unha subclase de alumno, non? Pois eso debe ser unha relación de herencia, non? Un becario estende a alumno, pero ao mesmo tempo, becario e profesor comparten unha serie de características comuns. Pois eso, en vez de modelalo ou programalo por separado, é dicir, repetindo o código, pois hai que buscar unha solución, a través dunha interfaz, a mellor, que nos permita ter o que sean as partes comuns solo unha vez. Que partes comuns ten? Pois a mellor, non lembro ben, pero está o tema de asignar aula, non? Docencia. Pois eso pode ir por aí, vale? Cando visades agora cos profesores de prácticas. Bueno, a clase terminou, agora se queredes alguna pregunta así particular, pois vémola. Yeah.